Hai unhas semanas o Concello de Boiro emitía un bando aconsellando o consumo responsable da auga e anunciando restricións nos regos baldeos e mesmo nas duchas da praia. Unhas medidas que, segundo o BNG, chegan tarde por mor da falla de previsión do Executivo ante un problema que se repite cada verán. Consideramos que é algo grave porque é algo que dende o BNG levamos denunciando durante moito tempo. Este problema xa aconteceu o verán pasado, houve un compromiso do Goberno que se adoptou en pleno de que se iban a tomar medidas e pasou todo o inverno e non se adoptaron esas medidas. Entón, continúan os problemas de abastecemento de auga e non é só o que baixa presión, é que en algunhas vivendas que non sai nin gota. Entón, un servicio básico como é o servicio da auga para as familias e ademais a determinadas horas moi importantes na que chega a xente de traballar ás súas vivendas, que ten que facer cea, que ten que ducharse, que ten que limpar, pois consideramos que é algo grave pois non ter este servicio básico. No pleno de xuño, o BNG insistía a través dun rogo na necesidade de garantir o suministro durante todo o verán, cando Boiro rexistra un notable incremento de poboación. Incluso este ano, antes das festas de Boiro, no último pleno de xuño, advertimos e rogamos en un apartado de rogos e preguntas que se tiñan que tomar medidas e, bueno, non se fixo nada ata que volvemos a ter o problema encima. Entón, por eso, é algo que nos parece grave, que fixera o Goberno oídos sordos cando é un problema que se ve que é recurrente, que se ven dando todos os anos, e máis que se está agravando cada verán, porque cada verán temos máis poboación en Boiro, temos máis xente tirando da auga a esas horas, as horas que coinciden tamén cando volve a xente da praia, e o que non pode ser é que un Goberno faga oídos sordos a estes reclamos e estas demandas que levamos facendo dende BNG dende fai tempo é que non se tomaran ninguna medida. Agora, claro, cando aumentan as críticas, cando aumenta a presión por esta queixa de estar sen o servicio da auga, é cando toman medidas drásticas. E entendemos que esa non é a solución, que a solución tiña que vir de antes, porque tiveron todo o inverno para planificalas, pois isto xa se dou o verán pasado e xa se veñan dando tamén en anos anteriores. Os nacionalistas critican que se adopten decisións drásticas unha vez comezan as críticas, en lugar de ter deseñado un plan de acción para garantir un servizo tan básico como o abastecemento da auga.